Son reciclables. Las principales características de Aguasana que la diferencian de otras aguas envasadas son su débil mineralización y su bajo contenido en sodio. Aguasana no solo quita la sed, te cuida. Por lo tanto, non sabíamos nin as causas, seguimos sin saberlas unha semana despois, nin tampouco a duración do apagón, e nese momento, ademais, estaba producíndose xa unha caída xeralizada das comunicacións. Menos de 24 horas despois, xa co 100% do suministro eléctrico recobrado, retomamos o nivel 2 e o día seguinte rebaixamos de nivel 2 ao nivel de alarma básico e o venres desactivouse por completo o Platerga, o Plan Galego de Emerxencias. O primeiro que teño que dicir é, igual que cando creemos que non hai unha boa actuación, somos os primeiros en denuncialo, cando creemos que as actuacións son en sentido contrario boas, hai que recoñecelas e, por lo tanto, eu quero volver a agradecer a colaboración que durante a fase de emerxencia, tanto nivel 2 como nivel 3, tivemos coa delegación do Goberno, por lo tanto, coa Administración Xeral de Estado, co Goberno Central, insisto, en canto á atención das emerxencias que se iban a producindo durante esa xestión de crise nivel 2, nivel 3 e despois nivel 2 outra vez. Por darles algún datos, ao longo da crise foron mobilizados 300 axentes da Policía Autonómica, 700 membros das brigadas forestais, ao redor de casi 300 voluntarios de protección civil con intervencións directas e despois, por suposto, todas as forzas e corpos de seguridade do Estado, todos os bombeiros, técnicos de emerxencias, todos os profesionais de moi diversa índole que colaboraron, mobilizados directamente polo CECOPI, polo Comité de Crisis. Por lo tanto, gracias a todos eles por o seu traballo e por evitar que os danos foran, pois, aínda moito máis graves. Unhas cifras no eido sanitario. Nos hospitais atendéronse 2.000 urxencias e naceron, durante a emerxencia, 39 nenos nos hospitais galegos. Realizáronse casi 600 cirurxías, que eran todas ou urxentes ou como mínimo de prioridade 1, e quedaron suspendidas 259, todas que non tiñan carácter urxente e que agora se están retomando. O 061 recibiu máis de 2.300 chamadas e levou a cabo preto dun millar de intervencións. Entre elas, foran atendidas 121 persoas por problemas respiratorios ou porque tiñan necesidade de oxígeno na súa casa. Houbo que atender 24 accidentes de tráfico dende o 061 e 11 situacións de persoas que sufriron un ictus. En suministracións, durante a noite do apagón, foron suministrados casi 75.000 litros de combustible a centros sanitarios para garantir o funcionamento fundamental dos xeradores de enerxía eléctrica. As residencias e centros de atención a discapacidade, unha trentena de incidencias, ningunha afortunadamente grave, foron trasladadas bombonas de oxígeno ou ambulancias a 8 centros que o precisaban, ou ben bombonas ou ben unha ambulancia para desplazar algunha persoa, e foron suministrados grupos electróxinos directamente ou combustible para os grupos electróxinos en 14 centros que así o demandaron. Para este contamos coa intervención de moitas persoas, pero foron fundamentais as brigadas de bombeiros forestais da Xunta de Galicia e tamén moitas patrullas rurais, en moitos casos efectivos da Guardia Civil que están en zonas rurais. Por lo tanto, moitísimas gracias por esa intervención. No eido educativo, como saben, aínda no nivel 2 e despois da chamada do ministro do Interior sin certeza sobre a duración do apagón, caídas as comunicacións e coa petición expresa de aforrar combustible, se tomou a decisión de suspender as clases o día seguinte en Galicia. Despois, en nivel 3, se tomou a decisión de que estiveran abertas, aínda que sin actividade docente para facilitar a conciliación familiar. En todo caso, son un 2,5% do alumnado de colexios e institutos e o 3,5% das escolas infantís acudiu o martes ao centro. Estas son grandes cifras, hai moitas máis, pero as grandes cifras que lles quería facilitar neste balance. A semana que ven, despois de analizada a emerxencia, as situacións que se produciron, a pretensión é levar unha serie de propostas de millora, tanto internamente na Xunta de Galicia como outras que queremos trasladar neste espírito de colaboración á delegación do Goberno para o gallá que non haxa que volver a enfrentarse a unha situación así, pero, en todo caso,
a intención é estar o mellor preparados posibles. Volvo a reiterar o agradecemento á poboación galega polo seu sentidiño, polo seu civismo e por actuar con mesura e tranquilidade ante unha situación descoñecida e que provocaba moitas incertidumes. En todo caso, seguimos na necesidade de pedir explicacións sobre o que aconteceu. Non é de recibo que se nos diga que podese tardar moitísimo tempo, hai moitísimas informacións contradictorias, moitísimos avisos previos de que podía suceder unha situación similar e non é de recibo que se nos indique, como vendo algunhas intervencións nos medios de comunicación de membros do Goberno, que isto pode ir para moitísimo tempo simplemente intuir ou saber cales foron as causas. Canto antes, temos que recibir do Goberno unha explicación basada en datos, en explicacións técnicas do que aconteceu, porque coñecer as causas do problema é fundamental non só para intentar solucionalo se volve a suceder, que vaya que non, senón sobre todo para intentar que non se volva a producir. E entrando xa no contido ordinario do Consello da Xunta de Galicia, empezo por un acordo a proposta da Consellería de Medio Rural. Anunciábamos a semana pasada un investimento de case 14 millóns de euros para mellorar as infraestructuras forestais en Galicia e hoxe o que fixemos foi aprobar o Plan de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais de Galicia. O Plan Pladiga para este ano. Estamos en datas, comenzamos o mes de maio, por lo tanto, a temporada de máis lumes, o vaya que non sexa así, pero por estadística, a temporada de máis lumes estáse acercando dos meses máis perigosos. Hai novidades neste plan. O principal é un incremento dun 20% nunha materia fundamental, que é a adicada á formación e adestamento do persoal que intervén no Pradiga. 1,8 millóns, casi 2 millóns de euros para 2 anos para seguir facendo actividades, preto de 3.500 accións formativas, son as que están previstas para seguir perfeccionando as capacidades das persoas que interveñen no Pradiga. Cursos monográficos sobre temáticas concretas, novas formas de lume, novas técnicas de extinción, novas ferramentas, tamén clases para acreditar niveis, inicial, especializado nas diferentes categorías profesionais e formación específica para o persoal dos concellos que colaboran coa Xunta de Galicia na extinción de incendios. Tamén haberá actuacións de sensibilización ao conxunto da cidadanía e de información. E outras novedades do Pladiga, aparte das actividades formativas, unha nova figura, a figura do xefe de logística dentro dos plans de extinción, está prevista para cando o incendio adquira unha certa complexidade por volumen ou pola súa evolución, e este xefe de logística vai ser o encargado de facilitar o desplazamento dos medios durante a extinción do lume, velar polo correcto axeitado funcionamento das comunicacións durante a extinción do lume e garantir que se dispoña sempre do material necesario para a extinción. Tamén o Pladiga prevé a elaboración de plans preventivos nos 6 parques naturais que existen en Galicia e tamén estamos traballando dentro de unha colaboración con Portugal un plan transfronterizo no deseño dunha ferramenta que permita coñecer os riscos del lume con antelación. En principio, neste 2025 ímonos centrarnos nas provincias de Pontevedra e Ourense. No Pladiga prevese no seu máximo momento de desenvolvemento a participación de máis de 7.000 profesionais e no que se refire ás brigadas da Xunta de Galicia, que integran unha parte moi importante de 7.000 profesionais, pasan a estar operativos 8 meses, siguen con ese compromiso que tiñamos coas brigadas de ir aumentando os meses de traballo, nos meses en que non cesan de extinción, serán de traballos de prevención e de roza, e no 2026 serán 9 meses os que traballe o persoal das brigadas contra incendios, o persoal que non este traballando todo o ano. Vai haber 30 medios aéreos, entre avións e helicópteros, 380 motobombas e tamén unha das cosas que fai o Pladiga, faino todos os anos, é actualizar o número de parroquias de alta actividade incendiaria, polo tanto, nas que hai que ter unha especial atención. Son 26 nesta ocasión, 14 menos que no 2024, o cal non deixa de ser unha boa noticia. Cambio de asunto, a proposta da Consellería de Cultura, seguimos consolidando o apoio da Xunta de Galicia ás librarías galegas, que son opción
escollida por máis do 70% dos galegos e galegas que queren mercar un libro, mercalo nunha librería en Galicia. Por lo tanto, queremos seguir colaborando con eles e o que facemos, o que acordamos foi renovar o convenio coa Federación Galega de Librarías para mellorar a digitalización do sector e promover a literatura en galego. Son 165.000 euros. Que faremos, que se fai con eles? Pois apoiar o circuito de feiras do libro que se celebra en Galicia, 26 actividades para impulsar o libro galego, clubs de lectura, contacontos, 26 actividades, e tamén colaborar cunha bolsa de traballo que existe na web da Federación, colaborar con mantemento e actualización desa bolsa de traballo para as persoas interesadas en traballar nunha librería en Galicia. Cambio de asunto, a proposta da Axencia Galega de Turismo e dentro da intención de seguir consolidando a posición punteira que ten Galicia dentro de Europa en materia de termalismo, somos a segunda rexión europea con maior presencia de fontes termais, hoxe aprobamos lanzar 2 liñas da axuda para a posta en marcha ou rehabilitación de hoteles balnearios ou talasos en Galicia. Son 2 liñas de axuda, en total 8 millóns de euros están dentro do Plan Territorial de Vilas Termais e Cascos Históricos. Decía que son 8 millóns 2 liñas de axuda, a primeira liña de axuda, 6 millóns para promover a reforma e mellora de establecementos que xa existan e xa estén en funcionamento, pois achegas para obras de ampliación, de mellora, melloras enerxéticas, organizar xornadas, programas que difundan o termalismo, eso sería o grosso, e a outra liña de axuda, casi 2 millóns, proxectos de construción, reforma ou adaptación de instalacións que supoñan a apertura de novos balnearios ou talasos. Calquera obra que se inicie a partir deste mes de maio poderá ser subvencionada e teñen que estar rematadas antes do 30 de xuño do ano 2026. Cambio de acordo, a proposta da Consellería de Facenda, hoxe tomamos un acordo que o que busca é facilitar que os galegos poidan realizar nas mellores condicións o cumprimento dos seus deberes fiscais, cumprir os trámites para cumprir cos as obrigas impositivas. É certo que cada vez son máis os cidadáns que fan as autoliquidacións de xeito telemático, pero todavía hai moitas persoas que as presentan presencialmente en papel nas delegacións da Atriga. Isto será moitas dúbidas, moitas preguntas que queren facer ali. No caso do imposto de transmisións patrimoniais para a compravenda dun vehículo, xa en ano 2023 a Xunta puso en marcha un servicio de axuda ao contribuinte cando querían presentar este modelo, tuvo moi boa acollida e o que facemos agora é acordar que en todas as oficinas da Triga, nas 5 delegacións que existen, ofrezcan este servizo de axuda aos contribuintes que queiran facer presencialmente esta liquidación do imposto en todos os casos que se trate do imposto de transmisións patrimoniais, non só para comprar un vehículo, senón tamén, que son moitos, para a transmisión de inmobles ou terreos, haberá de xeito presencial ou telefónico, como queiran as persoas, este servicio de axuda. Cambiando de consellería, a proposta da Consellería de Medio Ambiente, hoxe fixemos un balance do cumprimento das obrigas e dos obxectivos de Galicia en materia de emisións. Emisións de como vai a evolución dos gases de efecto invernadoiro. Estes datos avalan que Galicia sigue sendo un referente na loita contra o cambio climático. Xa somos a comunidade na que máis se reduciron as emisións netas dos gases de efecto invernadoiro. Entre 1990 e 2023, un período amplio, certo, a reducción foi do 61,7%, que é 5 veces máis que o que se logrou neste período a nivel estatal. A nivel estatal un 12,6%, en Galicia un 61,7%. E tamén isto permite que Galicia se aproxime ao obxectivo de neutralidade climática moito antes do 2040. Estamos no ano 2023 no 61,7%, se as cousas siguen evolucionando como deberán, cumpriremos moito antes do ano 2040 ese obxectivo europeo que marca a Unión Europea a neutralidade climática. Volvimos a ser a comunidade con maior capacidade de absorción de gases contaminantes. Logramos absorber casi 9 millóns de toneladas de CO2, é dicir, un 57% máis do que se absorbía no ano 1990. Non se debe esta reducción, esta rebaixa da contaminación, non se debe a unha contracción da actividade económica, porque o PIB
aumentou, por lo tanto, aumentou tamén moitos sectores a súa actividade, pero disminuiu moito aumentou moito a absorción de gases contaminantes e, por lo tanto, disminuiu a cantidade que están na atmósfera. Por darles un exemplo, o sector enerxético experimentou un enorme descenso das emisións, aí as renovables teñen moito que ver. No 2023 reduciron só nese ano un 17,2%, e, por exemplo, o transporte, que normalmente era un sector emisor de gases, no ano 2023 conseguiu reducir as súas emisións nun 3%. Non podemos conformarnos, son boas cifras, hai que seguir a Estrategia Galega de Cambio Climático, o segundo Plan Regional de Enerxía e Clima sigue nese obxectivo e ten dous obxectivos claros, que é reducir as emisións contaminantes ata un 75% en 2030, teríamos 10 anos para outro 25%, e lograr que o 85% da xeración eléctrica na comunidade, en Galicia, proceda de fontes renovables. Cambiando de asunto de Consellería, hoxe autorizamos a proposta da Consellería de Emprego nas súas facetas de comercio. Demos visto boa a distribución das axudas que irán este ano a mellorar e promover a actividade das prazas de abastos en Galicia. 3,2 millóns de euros van a ir a beneficiarios, poden ser o concellos ou asociacións de comerciantes de prazas de abasto, pois ben, 31 concellos e 14 asociacións van ser beneficiadas por estes 3,2 millóns de euros, que irán destinados a reformas nos edificios, actuacións de dinamización, campañas de fidelización de clientes, estudios sobre situación de mercado, diversas actividades para seguir mantendo, moitas veces con isto mantense actividade comercial nas cidades e nas vilas e, ademais, conseguir que máis prazas de abastos se incorporen o selo excelente que neste momento teñen as de Tomiño, Vilagarcía de Arousa e Pontedeume en Galicia. Outro acordo a proposta da Consellería de Emprego, hoxe acordamos destinar 6,7 millóns de euros para apoiar a posta en marcha de, ao redor, calculamos, 800 novos proxectos de emprendemento en Galicia. Os beneficiarios poderán ser negocios que se deran de alta a partir do 1 de xaneiro de 2023, si desde ese día están de alta poderán acollerse, e as axudas poderán ser entre 2.750 e 35.000, sempre dirixidos a colaborar cos custes que supón iniciar unha nova actividade. Si, ademais, esa nova actividade evitou o peche dun negocio ou, por lo tanto, garantizou a remuda xeracional, haberá un incremento do 10% na axuda que se reciba. Os gastos que se poden subvencionar pois son merca de equipos informáticos, mobiliario, reforma de locais, gastos de notaría, gastos de alugueiro, todos eses gastos iniciais cando se empeza unha actividade. Cambio de acordo de Consellería, proposta da Consellería de Sanidade, hoxe acordamos investir unha cantidade importante, 12,4 millóns de euros, para comprar equipamento de hospitalización ou sistemas automatizados de dispensación de medicamentos. Todos eles destinados ao Hospital Novo Montecelo, está rematando prácticamente a súa construción e a idea é, a finais de anos, a empezar a actividade asistencial e, por lo tanto, é necesario ir tomando todos estes acordos e, en concreto, estes 12,4 millóns de euros irán 10 millóns para comprar 2.613 camas de hospitalización, 1 millón tamén para camas, pero non camas estándar, sino camas para pacientes críticos, 1,3 millóns para comprar sistemas automatizados de dispensación de fármacos e 400, casi 50.000 euros para comprar máis de 612 cadeiras especiais para asistencia sanitaria. Outro acordo en materia de sanidade, hoxe, máis que acordo, é un balance, seguimos facendo balance, recordarán que no seu momento presentábamos, despois dun acordo do Consello de Xunta de Galicia, o plan de mellora e control das incapacidades temporais. Pusémolo en marcha o pasado mes de agosto, arrincou nos primeiros meses, lóxicamente, ata collerse a unha velocidade máis de crucero, e o que fixemos cun trimestre completo, o do ano 2025, poder facer un balance os datos que se produciron durante ese trimestre. Durante os 3 primeiros meses do ano 2025, xaneiro, febreiro e marzo, revisáronse case 19.000 baixas que se resolveron con alta médica en algo máis dun 20% dos casos. 3.593 persoas que foron obxecto deste plan especial recibiron alta despois de someterse a revisión. Ademais,
citouse presencialmente a máis de 6.000 pacientes para facer esa valoración presencial, pacientes que estaban de baixa. Observamos un cambio de tendencia nos tempos de duración das baixas laborais, disminuíron un 14% neste primeiro trimestre as baixas que duraban un mes ou máis e tamén algo máis dun 15% as baixas que chegaban ata 10 meses. Entre as medidas que se puseron en marcha para agilizar e simplificar os trámites de baixa, aparte dun proceso de revisión moito máis intensivo, pois, por exemplo, recordarán, anunciábamos que os servicios de admisión dos hospitais xa podían xestionar as partes de baixa para as cirurxías programadas, non había que facelo como ata agora no centro de saúde, e tramitáronse por este novo procedimento 363 partes de baixa. E as mutuas, certo que isto empezou agora, realizaron máis de 200 probas diagnósticas por petición do Servicio Galego de Saúde, esperamos que sexan máis a partir de agora, o que evitou tempos de espera, ás veces moi grandes, para dispoñer destas probas. Cambiando de consellería, entre o sector primario, a proposta da conselleira do Mar, hoxe demoslle o visto e prace a un decálogo que vai presentar Galicia, aproveitando unha oportunidade que se nos dá agora mesmo para facer escoitar ainda máis a voz do sector pesquero en Europa. Galicia agora mesmo lidera o grupo de traballo de pesca da Conferencia de Rexións Periféricas na Unión Europea, por lo tanto, temos unha oportunidade para expoñer asuntos que teñen que ver co sector pesqueiro que interesan a todas estas rexións, pero especialmente interesan en Galicia, que queremos incorporar na futura política pesqueira común. Deste decálogo, algúns detalles importantes. Pedimos reforzar o concepto de zona altamente dependente da pesca para que estas rexións, como o caso de Galicia, teñan un trato diferente, sobre todo preferencial, no reparto, nos futuros reparto das cotas pesqueiras. Tamén ampliar a definición de pesca artesanal para adaptar a realidade de cada zona marítima, non en todas partes é o mesmo. Queremos novas axudas para garantir a remuda xeracional no sector pesqueiro. Tamén queremos que se incremente a investigación sobre os efectos do cambio climático nos bancos de pesca e nos bancos marisqueiros, reforzar as medidas e as axudas para a conservación do patrimonio marítimo e fomentar todo o que ten que ver coa economía azul. Cambio de consellería, a proposta da Consellería de Vivenda, dentro dese obxectivo que saben que todos os consellos imos cumprindo de dobrar o parque público de vivendas, hoxe demos o visto bo á licitación para redactar o proxecto de construción de 58 vivendas protegidas no barrio de Os Rosais, na cidade da Coruña. Son 472.000 euros o que costará o proxecto en canto este redactado, en canto se adxudique a súa redacción, este redactado, licitaremos a construción destas 58 vivendas no barrio de Os Rosais da cidade da Coruña. Dous acordos en materia de vivenda e un ten que ver co chamado Fondo de Rehabilitación, dos acordos máis, decía. Traballamos dende hai anos para fomentar a rehabilitación, é unha solución xunto coa construción para poñer vivenda a disposición das persoas. Estamos ampliando as declaracións de áreas de rehabilitación integral en moitas cidades e vilas galegas. Hai unhas semanas anunciábamos no DEA, recordarán, que para reformar vivendas, axudas para reformar vivendas que se poñan en alugueiro 5 anos como mínimo, e hoxe acordamos, como terceira medida, dentro do Fondo de Rehabilitación que ten asunta para axudar os concellos a través de préstamos en condicións ventaxosas para que promovan a rehabilitación de vivenda, hoxe acordamos destinar 3,7 millóns de euros para iso, para que concellos de ata 50.000 habitantes poidan iniciar por si mesmos accións de rehabilitación e conservación do seu patrimonio construído para destinarlo a vivenda. Son créditos en xuros, podense utilizar para accións de mercar inmobles, para despois rehabilitalos, ou tarefas de restauración de forma subsidiaria, cando teñen que facelo os propietarios non o fan, pode facelo o Concello, despois pode pasar os gastos, pero necesita esa liquidez inicial para poder facelo de forma subsidiaria. Para iso destiñamos 3,7 millóns de euros neste Fondo de Rehabilitación para concellos. E outro fondo, este de nova creación, e tamén dirixido a fomentar a construción de cantas máis vivendas mellor. É o chamámoslle Fondo de Cooperación. Os concellos teñen capacidade, exactamente as mesmas habilitacións legais que unha administración autonómica para poder actuar en políticas de vivenda pública. Poden directamente promover construción de vivenda pública, algúns concellos o están facendo, o Concello de Vigo, de Coruña,
certo que nun número pequeno, pero con fondos MRR, aproveitando esa oportunidade que se lles ofreceu, están promovendo directamente e, en todo caso, se non teñen capacidade para reservar solo no que habilitar novos inmobles ou facer obras de urbanización para despois poder construir vivendas nesas parcelas. Por lo tanto, hoxe o que fixemos foi autorizar a creación deste novo fondo que vai estar constituído por 10 millóns de euros e que busca fomentar nos concellos a construción de vivenda que despois se poida destinar a alugueiro social. Esa sería a condición para acollerse a estes fondos. Son préstamos en xuros que deben devolverse nun plazo de 8 anos ou menos, pero 8 anos como máximo, se quere o Concello, e todas as cuantías que vayan devolvendo os Concellos irán para seguir integrando este fondo, o sea que será sempre un circulante para os Concellos que decidan dispoñer destes cartos. Para que os poden adicar os Concellos? Pois promoción de vivenda protexida de nova construción, obras de urbanización de terreos para que sexan aptos para despois edificar, como decía, ou adquisición de solo no que construir vivenda, ou ben eles mesmos, ou ben cedelos a outras administracións, Administración Autonómica, Administración Xeral de Estado, para promover en riba deles vivendas con algún tipo de protección. Cambio de acordo, a proposta da Consellería de Economía, hoxe acordamos destinar 8,5 millóns de euros para seguir fomentando a actividade exportadora das empresas galegas e poder seguir batendo eses récords de exportacións que se veñen dando nos últimos anos. Son dúas convocatorias. A primeira, a máis cuantiosa, vai dirixida a PEMES e autónomos que desesen ou ben internacionalizarse por primeira vez ou seguir a súa actividade se que xa iniciaron. 8,3 millóns de euros para axudar a que participen en feiras noutros países, para que poidan realizar análisis de mercado para valorar se emprenden a súa internacionalización ou a expanden, ou tamén para aumentar a súa presencia online, e, polo tanto, tamén presencia internacional, ou para facer campañas de marketing dirixidas a países estranxeiros. Isto é o grosso das axudas, 8,3 e 8,5, despois habería 250.000 euros dirixidas ás grandes empresas galegas para que dentro dos plans de internacionalización das cámaras de comercio, o plan FOESGA, pois poidan participar en misións comerciais que se organizan desde as cámaras dispoñan destas axudas ata 250.000 euros en total da Xunta de Galicia. Penúltimo acordo, un acordo importante que ten que ver coa intención de que Galicia siga sendo a comunidade de España co ensino máis equitativo e inclusivo. Somos a comunidade onde máis rapaces con necesidades educativas están matriculados en centros ordinarios. Fomos pioneiros en computar a estes alumnos por 2 ou por 3 a efectos de establecer os rateos nas clases e tamén prácticamente duplicamos o número de profesores de apoio para estes alumnos que existía pois hai 10, 12 anos como moito. Queremos seguir e, polo tanto, hoxe aprobamos a estrategia de inclusión educativa coa que pretendemos e temos que conseguir garantir un ensino a carta para que cada alumno poida aproveitar ao máximo as súas potencialidades. Son 116 millóns de euros os que incluye esta estrategia de inclusión educativa ata o ano 2030. Queremos poñelo en marcha xa no vindeiro curso, no que empeza en setembro. Son medio cento de medidas, e xa digo que o objetivo é blindar a igualdade e a oportunidade de todos para desenvolver as súas potencialidades con independencia das súas condicións. Hai moitas novidades. A fundamental é a creación de unha formación profesional adaptada para promover a permanencia do alumnado no sistema máis alá do ensino obligatorio. Estes alumnos moitas veces, cando acaban esta etapa, xa abandonan os seus estudos e, por lo tanto, queremos ofrecer unha formación profesional adaptada que lles dé a oportunidade de continuar. Para iso haber acordos entre os centros de educación especial e de formación profesional, impulsarse prácticas en empresas para estes alumnos e, por suposto, os alumnos terán un apoio personalizado con programas formativos adaptados. Imos a poñer en marcha 2 programas piloto en colaboración con entidades sociais, un para apoio aos alumnos da ESO de etnia xitana, sobre todo para previr o abandono temperán, que hai moito, previlo a través de favorecer a maior inclusión posible, e outro para estudantes con altas capacidades. Tamén haberá accións formativas para os docentes sobre a atención á diversidade
e, bueno, outras moitas medidas que irá explicando máis polo miúdo a Consellería de Educación a partir de agora. En definitiva, xa digo que queremos que Galicia sexa a terra de igualdade de oportunidades e iso pasa tamén por unha educación o máis inclusiva posible. E o último acordo que explicará máis polo miúdo a Consellería de Política Social ten que ver cun dos grandes desafíos do noso tempo, que é a soidade non desexada entre as persoas maiores. Segundo datos do Instituto Nacional de Estadística, en Galicia, case un 21% das persoas de máis de 64 anos viven soas e, en moitos casos, esta soidade non é voluntaria. Por lo tanto, o Consello hoxe acordou dar luz verde á estrategia galega para a atención á soidade non desexada. 145 millóns de euros, moitas medidas, algunhas xa estaban iniciándose, o que facemos agora é consolidalas, perfeccionalas e incluílas nun paquete moitísimo máis global. Hai moitas novidades, ahora explicar un pouco máis a conselleira, pero por destacarlles unha, a posta en marcha, iso vai ser inmediato, de redes de apoio local para detectar situacións de vulnerabilidade ou illamento entre persoas maiores, é dicir, persoas que están vivindo unha soidade non desexada. Vai estar formada por todo o que significa a proximidade, comercios de barrio, bares, cafeterías, farmacias, persoal que traballa moi directamente cos domicilios das persoas, carteiros, centros parroquiais, asociacións veciñais, por suposto, de incorporación voluntaria, serán as encargadas de dar a voz de alarma en caso de que identifiquen sinais preocupantes nalgunha persoa maior que teñan próxima. Pero para explicarles todo isto, deixolles coa Consellería de Política Social. Moi bons días, moi boas tardes. O presidente da Xunta de Galicia anunciou recientemente no Grove que estábamos a perfilar os últimos puntos da estrategia de soidade non desexada. Unha estrategia que aprobou hoxe mesmo o Consello da Xunta de Galicia tras a incorporación de varias propostas da sociedade civil, xa que é unha estrategia, como ben saben, que ten como obxectivo abordar un asunto que afecta cada vez á vida de máis galegos e galegas, como é a soidade non desexada. Este é un fenómeno que non solamente se produce en Galicia, senón que afecta ao conxunto de España, de Europa e do mundo, e que non se cingue de maneira exclusiva ás persoas maiores, aínda que elas son as principales afectadas. Segundo o Instituto Nacional de Estadística, a nosa comunidade, o 20,8% das persoas maiores de 64 anos viven soas. Polo tanto, son 3 puntos case por debaixo da media nacional. E a tendencia demográfica suxire que este é un fenómeno que se intensificará nun futuro próximo debido á maior esperanza de vida de toda a poboación. Por iso, a loita contra a soidade non desexada se converteu nun auténtico reto para a Xunta de Galicia. Por iso, dende o Goberno galego levamos moitos anos traballando neste ámbito e agora damos un novo pulo con esta aprobación da primeira estrategia de atención á soidade non desexada. O obxectivo é que todas as galegas, todos os galegos, en especial todas as persoas maiores, se sintan sempre arroupadas, vivan donde vivan e sexan cales sexan as súas circunstancias persoais, sociais ou as súas propias circunstancias económicas. Neste sentido, como ben dicía o presidente da Xunta, non partimos de cero, senón que algunhas das medidas que contén a propia estrategia xa levamos tempo iniciándoas na nosa comunidade, apostando por esa vellez activa, esa vellez participativa con programas como Xuntos polo Nadal, Programa de Benestar en Balnearios, as aulas sénior, entre outros, tamén apostando por esos servicios de proximidade que tan necesarios son na nosa comunidade a través desas casas do maior ou do programa de xantar na casa e tamén apostando pola atención domiciliaria das persoas maiores a través do servicio da axuda no fogar, a través do bono coidado no fogar, porque vivir só non é o mesmo que sentirse só.
Nesta estrategia avalíanse distintas medidas, analízanse, no seu caso tamén incorporamos moitas propostas chegadas da propia sociedade civil de outras administracións e incluso medidas que están sendo postas en marcha noutros países. A máis importante que é fixar un plan de acción con medidas concretas que guiarán o traballo da Xunta de Galicia de agora en adiante. Neste sentido, se fixan 4 eixos estratégicos: a detección, a sensibilización, a prevención e, por último, a intervención. A detención, que é contar con un sistema de alarmas para poder identificar casos concretos de soidade non desexada, a través da sensibilización, facer partícipe a toda a sociedade desta realidade e tamén da necesidade que temos entre todos os galegos e galegas de abordala, traballar a través da prevención da soidade non desexada, porque cremos que o fundamental é que traballar antes de que este fenómeno apareza, favorecendo as relacións sociais e favorecendo esa participación activa, e, en último lugar, como dicíamos, a través da intervención, que é acompañar, apoiar sempre a todas as persoas que sofren soidade non desexada para poder superar a súa situación e mellorar, polo tanto, a calidade de vida. En cada un destes eixos se recoxen actuacións concretas, así no que atinxe a detección elaboraremos un protocolo, elaboraremos un censo co que queremos identificar e rexistrar todos os casos de soidade non desexada en Galicia. Utilizaremos tamén un servicio que tanto caracteriza a Galicia e que tamén funciona e que tantas persoas maiores nos demandan, como é ese servicio de axuda no fogar, e utilizaremos a todas as traballadoras para poder detectar e activar todos os recursos necesarios para poder combater estas situacións, así como continuaremos mantendo unha coordinación con todos os traballadores sociais, tanto da atención primaria como dos concellos. Poñeremos en marcha unha venta única para que sexan os traballadores sociais, pero tamén as distintas administracións públicas as encargadas de poñer en coñecemento das persoas afectadas toda a carteira de servicios coa que dispoñemos en Galicia e que vamos a poñer á súa disposición. Tamén o faremos a través da creación de redes de apoio local e comunitario para previr escenarios de vulnerabilidade e de illamento social, e formarían parte, como decía o presidente, de todas estas redes as asociacións veciñais, panaderías, cafeterías, supermercados e demais comercios, así como de algo que acuden moitas persoas maiores, como son as farmacias, os carteiros da rede e tamén os centros parroquiais, entre outros servicios de proximidade aos que todos os galegos temos acceso. No ámbito da sensibilización contemplanse medidas como a posta en marcha de campañas informativas e de concienciación, programas de formación para o profesorado e para o alumnado e tamén a creación duns premios que recoñezan sempre o traballo de todas as persoas e entidades que loitan contra a soidade non desexada. En terceiro eixo desta estrategia é a prevención que inclúe entre as súas accións promover actividades interxeracionais entre nenos e maiores, poñer en marcha un programa de rutas culturais e de viaxes para as persoas maiores, seguir desenvolvendo tamén proxectos de acompañamento digital dirixido a persoas maiores de 65 anos e tamén poder reducir deste xeito a fenda digital, así como consolidar e ampliar un carné que tamén está funcionando como é o carné máis 65. O último eixo desta estrategia é o ámbito da intervención. En el se definen redes de apoio e de acompañamento. Facilitar e promover vivendas de uso compartido, tipo cohousing ou coliving, tanto nos ámbitos rurais como nos ámbitos urbanos. Deseñar un programa específico de voluntariado en materia de atención á soidade non desexada. Crear a figura dos coordinadores de barrios e dos coordinadores parroquiais que actuarían como interlocutores da Administración para continuar detectando casos. Colaborar, como non podía ser de outro xeito, tamén coas protectoras de animais para que as persoas maiores axuden no coidado dos animais ou tamén facilitando a adopción dunha mascota que lles permita sempre ter compañía.
Organizar cafés grupais en colaboración cos establecementos hostaleiros para facilitar a interacción de todas as persoas que queiran coñecer a outras persoas maiores. A medida máis inminente será a posta en marcha dun servicio telefónico multicanle, un servicio que vende a aprobar ademais hoxe o Consello da Xunta de Galicia e que permitirá atender a todas as chamadas que este servicio reciba. Pero, ademais de atender chamadas, tamén fará un seguimento constante de todas as persoas maiores que desesen ser chamadas varios días á semana co obxectivo de poder falar con outras persoas. Este ano o servicio comezará a funcionar nas vindeiras semanas e ten un público obxectivo de 1000 persoas maiores de 65 anos e, unha vez, por suposto, testado o seu funcionamento, ampliarase a máis usuarios con todas as melloras pertinentes. Unha central telefónica que se xestionará a través de Cruz Vermella e que tamén se encargará de habilitar puntos de atención presencial, de facer un seguimento das pautas e dos hábitos de vida de todas as persoas usuarias, así como tamén seguir consolidando en Galicia e ampliando esa teleasistencia avanzada para poder previr e atender situacións de soidade na nosa comunidade. En definitiva, a soidade non desexada é unha problemática que caracteriza as sociedades modernas que, como decíamos, afecta á poboación de todas as idades, pero especialmente ás persoas maiores, tanto nos ámbitos urbanos como no rural. Moitos expertos a nivel mundial se refiren a esta cuestión como unha pandemia silenciosa que avanza a pasos de xigante. Por iso, dende a Xunta de Galicia, queremos tomar cartas no asunto, poder abordala e facer medidas con decisión, con ambición, para poder paliar na medida das nosas posibilidades as súas consecuencias. As persoas maiores foron, son e serán sempre un piar fundamental de actuación para o Goberno galego e por iso hoxe aprobamos esta nova estratexia que complementa a estratexia contra o edadismo que xa foi aprobada polo Consello da Xunta que estamos a poñer en marcha. É dicir, ímolo a dalo todo para coidar e protexer as persoas maiores que foron as que construíron a Galicia que temos a día de hoxe. Mais nada, moitas gracias e quedo a disposición para calquera pregunta. Sí, bons días. Quería preguntar ao redor do coordinador estas figuras que comenta de rede de apoio local entre panaderías, carteiros, é dicir, que formación ou como se vai a integrar un poquinho a esa xente nesa rede, non? Porque entendo que son cuestións moitas veces de afinidade, de xente que os coñece, pero como se integra a esta xente na rede. E depois, claro, falaba dunhas medidas que eu entendo como se pode aplicar mellor en xente maior que vive en zonas illadas, no rural, que é as zonas onde máis temos vellos hoxe en día, tamén nas cidades, pero máis arroupadas pola familia, por exemplo, para cosas como comentaba, cafés, ou leválos a protectoras, porque claro, xente que está illada, é dicir, se se vai a establecer mecanismos de transporte ou como se vai a facer iso, Raciñas. Ben, pois con respecto á rede de apoio local, ora que agora vamos a comezar a traballar da man de todos os concellos de Galicia, vamos a facelo tamén da man de todas as asociacións e tamén dos traballadores sociais, vamos a contactar dende a Xunta de Galicia coas distintas asociacións, por exemplo, a Asociación de Hostelería, asociacións de comerciantes e tamén con todas as asociacións que agrupan as farmacias de Galicia para que todos estes establecementos poidan dispoñer dun selo identificativo donde poder detectar esa situación se unha persoa maior acude e comenta o que lle está pasando, así como tamén darlle información a todas as persoas maiores e tamén a todos os comercios da disposición por parte da Xunta de Galicia deste nova canle telefónica por parte de Cruz Vermella para que poidan chamar e alertar de todas estas situacións. En canto a outro tema que me comentaba, vamos a organizalo da man de todos os concellos de Galicia, tamén nas contornas, por suposto, máis rurais, a través dos traballadores sociais, para que eles sexan os que nos dan a sinal de alerta a Xunta de Galicia para que podamos actuar. Pero tamén facelo a través de un servicio
que chega a todos os puntos de Galicia e que chega a moitísimas casas das persoas dependentes, como é a través dese servicio de axuda no fogar, para que as traballadoras deste servicio non solamente den atención e cuidados, senón que tamén nos sirvan de sinal de alerta para que nos alerten de situacións que está pasando pois unha persoa maior, así como tamén os propios carteiros que acuden ás casas de todas as persoas maiores en calquera punto de Galicia. Eu quería facerlle, se me permite, unha pregunta sobre outra cuestión. Hoxe a xuntanza sobre o reparto dos menores inmigrantes que estaba prevista a semana pasada, que veuse interrompida polo apagón, non sei se nos podría facer unha previsión do que espera que aconteza nela. Gracias. Ben, pois si, hoxe se reúne a conferencia sectorial na que formamos parte todas as comunidades autónomas coa ministra Rego, unha conferencia que estaba convocada para o pasado luns e que se tivo que desconvocar por mor da apagón e, por suposto, que é unha conferencia sectorial a que Galicia vai acudir, porque Galicia nunca deixa unha silla vacía e vamos a esta conferencia sectorial con espírito constructivo para pedirlle ao Goberno que volva pola vía do consenso, pola vía do diálogo e abandone dunha vez por todas pois a vía da imposición, porque hoxe nos van a dar a coñecer uns criterios de repartos que están feitos por Junts, que están feitos para beneficiar claramente a Cataluña e que están feitos, pois é un traxe a medida feito para un prófugo da xustiza como é o señor Puigdemont. Uns criterios nos que a Galicia nos corresponderían recibir 326 menores non acompañados, ventres a unha comunidade como pode ser Cataluña, tan só 26, ou cunha comunidade, un lugar como Melilla vai a recibir máis menores cunha comunidade como Cataluña. Polo tanto, nos desexamos e queremos seguir acollendo menores na medida das nosas posibilidades, pero o certo é que Galicia nestes momentos non dispón de prazas dispoñibles, non ten prazas dispoñibles para acoller a máis menores migrantes porque temos un 108% de sobreocupación. Polo tal, creemos que isto é un fracaso claro da política migratoria por parte do Goberno de España, porque se hoxe recibimos 326 menores migrantes, nos preguntamos cantos vamos a recibir a semana que ven, o mes que ven ou dentro duns meses. Polo tanto, lle pedimos ao Goberno que volvan pois a esa vía do consenso, dos acordos voluntarios, como sempre fixemos, acollendo menores migrantes moito por riba do que nos correspondería por poboación. Estes últimos anos acollemos un 16% dos menores migrantes, mentres que por poboación nos corresponderían tan só un 16%. Bo día, conselleira. Falaba vostede agora precisamente dese servizo de axuda no fogar que chega pois, a moitísimas casas en Galicia. Bueno, neste sentido, alén das determinadas queixas non que pode haber desde os sindicatos polas condicións de traballo das persoas que acuden a estas casas, sí que é certo que as queixas desde os municipios pois cada vez se están facendo máis fortes, non? Outro día a FEGAMP informaba dunhas cifras, duns cálculos a través dun informe. As cifras da FEGAMP dicían que 27,3% do SAF estaba a ser investimento da Xunta, 29,8% por parte dos municipios e algo máis de 30% por parte do goberno estatal. O resto é aboado, segundo a FEGAMP, polas propias persoas usuarias. Unha das cuestións que máis estivo en debate no debate de política xeral, ou unha das cuestións foi precisamente esas negociacións para o financiamento do SAF. Non sei que consideracións fai destas cifras da FEGAMP e se nos pode comentar se hai algún avance nesas negociacións para que a Xunta pois financie a parte que lle toca do SAF. Graciñas. Vale, con respecto á primeira cuestión do servicio de axuda no fogar e desas queixas por parte de algún sindicato en Galicia, hai que recordar que as condicións laborais é algo que atinse as relacións entre unha empresa privada e os propios traballadores a través dos distintos convenios colectivos non que a Consellería de Política Social non ten ningún tipo de participación. Con respecto ao financiamento, hai que recordar que en Galicia nestes momentos o Goberno de España lle debe máis de 2.500 millóns de euros pola Lei de Dependencia. O Goberno de
debería de continuar incrementando esa senda de financiamento do Servicio de Atención á Dependencia ata chegar ao que marca a lei, que é o 50%, ese camiño vai en descenso. Se no ano 2023 nos financiaba un 40%, no ano 2024 nos está financiando un 34,9%. Con respecto ao financiamento deste servicio de axuda no fogar, nos chegamos a un acordo co presidente da FEGAM na pasada legislatura, fixemos un acordo de legislatura, agora nesta legislatura xa tivemos a primeira reunión co compromiso tamén da Xunta de Galicia continuar incrementando o financiamento, pero tamén ao mesmo tempo que dende os distintos concellos de Galicia se lle demande ao Goberno de España o cumprimento da Lei de Dependencia, que continúe incrementando pois tamén este financiamento. Últimas semanas desde Tuvemos unha primeira reunión e agora estamos pendentes de fixar unha nova reunión neste mes de maio para continuar avanzando e analizando tamén todos esos documentos, eses datos, para poder chegar pois a un acordo de legislatura o antes posible. Moitas grazas. Gracias. Bueno, moitas gracias. Boa tarde. Hola. Despois de coñecer un dos informes sobre a Altri que fala de, entre outras cousas, de elementos arquitectónicos, quero lle preguntar se vostede comparte a idea, o concepto este de que unha cheminea que vai medir 75 metros pode converterse nun elemento icónico. Tamén lle quero preguntar sobre o memorando de entendemento que firmou a Xunta coa empresa, se está incluída algunha disposición pola cal habería que compensar a esta empresa se o proxecto non sai adiante. E sobre outro asunto, quero lle preguntar se xa ten vostede pensadas persoas candidatas para dirixir os medios de comunicación públicos en Galicia, que perfil se estaría planteando e se vai buscar un acordo para que sexa unha figura de consenso coa oposición. Gracias. Bueno, sí, respecto á primeira pregunta, o que se di, creo que é lógico, cando se plantexa un complexo industrial este calquera, conseguir a maior integración á paisaxe. Por lo tanto, se vai haber unha chaminea, é lógico que se procure a maior integración co entorno que vai estar. A mí faime moita gracia. Os mesmos que critican esta intención son os que están pedindo que se declare ben de interés cultural unha chaminea que é 4 ou 5 veces máis alta. Por tanto, esas contradicións, unha non vale, dependendo de quen sexa, e outra hai que conservarla con un impacto visual moito maior a toda costa. Por tanto, un exemplo máis das incoherencias que estamos vendo neste asunto. Respecto a compensacións, entendo que son unha pregunta de compensacións por parte da Xunta de Galicia. No, en absoluto. A Xunta de Galicia, calquer proxecto industrial, temos que cumplir con as nosas obrigas de tramitación e autorización, se procede, e con eso estamos cumplindo coas nosas obrigas, volvo a decir outra vez, coa intención de que todos os proxectos industriais que sexan viables en Galicia se poidan implantar, pero, dende logo, compensacións por parte da Xunta de Galicia en absoluto. Terceiro, bueno, está posto en marcha o proceso de renovación, como saben, unha vez aprobada a lei, e, dende logo, a miña intención, hai unha serie de maiorías establecidas na lei, e conseguir os máximos consensos posibles. Outra cousa é que a oposición estea por a labor. Ao final, isto é unha decisión do Parlamento. Por lo tanto, os grupos parlamentarios, eu sou un diputado, formo parte dun grupo, somos 75, e o gallá que en todo, porque hai varios órganos, podamos chegar aos maiores consensos posibles, pero me dá a impresión de que algún grupo parlamentario está instalado en idea de que só é posible o consenso si se aceptan as ideas e as propostas que veñen deles. E así vai ser moi difícil, ya que non sexa así. Perdón, sobre se ten pensado xa algún perfil, algún nome? É un acordo do Parlamento, cando cheguen os nomes chegarán ao Parlamento. Xa está.
Pensei que me librabas, Bueno, xa te libraron, non te preocupes. Mira, quería comentar sobre o tema do apagamento con unhas declaracións de determinados dirixentes do seu partido e principalmente do partido Ultra Vox, que din que o problema está nas renovables en España. Eu quería preguntar a vostedes se tamén ten esa percepción que o problema do apagamento está nas renovables, posto que Galicia é un dos principais impulsores de renovables en todo o Estado. E depois acaban de salir uns datos tamén sobre datos económicos de Galicia. Fadea apuntaba de que hubo unha débeda que se multiplicou por 2 a débeda galega entre o 23 e 24, e IREF apuntaba que efectivamente creceu o PIB galego entre o primeiro trimestre deste ano e o primeiro trimestre do ano pasado creceu un 3%, pero hubo unha ralentización no último trimestre se o comparamos co último trimestre do ano, é dicir, o primeiro deste ano e o último do ano, un 0,3%. Queria preguntar, a que se debe esta situación, a que cree vostedes se debe esta situación e se ten que ver coa guerra arancelaria iniciada co señor Donald Trump. Gracias. Imos ver, escoitaréme vostedes na exposición dun dos acordos do Consello da Xunta de Galicia, un dos obxectivos é chegar a un 85% de produción de fontes renovables en Galicia. Por lo tanto, non podo estar máis en desacordo cos que non queren máis renovables ou din que as renovables son a origen de todos os problemas. Dito isto, o que está claro é que, primeiro, o Goberno non está despois do apagamento contribuindo en absoluto a defender a boa imaxe das renovables, na miña opinión, e creo que na opinión de moita xente, cando sigue sin dar explicacións, cando se din tantas cousas, moitas deles sin moita base, pero cando o que debería ter todos os datos, porque é o responsable, non di nada, pois o único que contribuye a crear incertidume é deixar que certas propostas e certas teorías avancen. Por lo tanto, debería estar facendo todo o contrario. Dito isto, o que está claro é que o que fallou foi a rede. Por lo tanto, o que haberá unha mala xestión das fontes de enerxía que se incorporan á rede. Eso creo que a ninguén lle cabe ninguna dúbida. Parece ser que o Goberno sí é a responsable de rede eléctrica nomeada polo Goberno. Nos dixo outro día que todo funcionou perfectamente, que temos que estar moi orgullosos e pensar no rápido que se recuperou a enerxía en vez de pensar que un apagamento propio de países absolutamente tercermundistas. A día de hoxe, unha semana despois, seguimos sin saber o que pasou. Por lo tanto, non confundamos os debates. Para min, o debate, recordarán que a conselleira responsable de enerxía na Xunta de Galicia ese mesmo día estaba explicando aquí a necesidade de mellorar a rede de distribución, a rede de enganche, a rede de vertido en Galicia. Por lo tanto, hai un problema, hai unha falta de investimento claro que hai que solucionar. Ese é o verdadeiro debate e o gallá que aquí poidamos seguir avanzando en fontes renovables. Somos unha potencia niso e temos que consolidar, si nos deixan, esa posición para o de sempre, para o que digo sempre, para que as industrias que van beber desas fontes de enerxía se instalen en Galicia. Respecto da débeda, evidentemente, o contexto internacional, somos un país exportador, sempre nos pode afectar, por iso hai que tomar medidas para que así non sese. En todo caso, eu quero recordar que, igual que fomos a primeira comunidade autónoma en saír con máis forza en crecemento do PIB da pandemia, lóxico que outras que arrincaron con moita menos forza, despois teñan mellores números que nós, aínda que sexa para equipararnos. En todo caso, quero recordar que cumprimos por arriba as previsións orzamentarias que se fixeron cando aprobamos o orzamento no ano 2024. Ao final, crecimos por enriba do que tiñamos previsto. Previsións sempre conservadoras, creo que eso é ser realista, pero melloramos as nosas propias cifras de previsión. A mí me gustaría todavía que nos foran ben, pero creo que non pechamos un mal ano nese sentido. E respecto ao crecemento da débeda, claro, se colles a foto puntual dun trimestre, pode ser, igual que pode ser todo o contrario. Eu remítome aos datos que acreditan que Galicia é a comunidade autónoma na que nos últimos de 12 anos a débeda pública menos medrou e que estamos nunos niveis de débeda moi aceptables
Galicia pode perfectamente asumir o pago da débeda o pago dos intereses da súa débeda, como sempre digo. O que queremos é máis financiamento para outras cousas. E eran as 3 preguntas, non me parece? Vale. Bo día, presidente. Antes falaba vostede dos datos de persoas que acudiron aos centros de ensino o día despois do apagamento. Neste sentido, quería preguntarlle que opina das críticas que se fixeron a respecto da comunicación, xa que, o día anterior se dixo nesta sala que iban a fechar os colexios, como vostede ben dixo, e logo houve ese cambio para que pudesen achegarse as crianzas aos colexios, ou tamén o que aconteceu cos centros de día. Sobre esas porcentaxes de crianzas que chegaron ou que acudiron aos centros de ensino, quería preguntarlle se considera que houve ou que podería ser mellorable a comunicación desde o goberno galego sobre ese cambio entre a noite e a mañá seguinte, se esas baixas porcentaxes de crianzas que acudiron aos centros de ensino poden estar nesa comunicación, se considera que puido ser mellorable, se despois, pasado o tempo, reconsideraría a decisión de pasar ao nivel 3 de alerta. E por outra parte tamén lle quería preguntar, a raíz do apagamento, e falaba agora do tema das renovables, acaba de rexurdir ou de coller máis forza o tema da enerxía nuclear, se a enerxía nuclear é ou non é unha solución para o mix enerxético. Quería lle preguntar a súa opinión e a opinión do goberno galego ao respecto. Sí, vamos a ver, respecto á primeira pregunta, a decisión de suspender a actividade electiva sempre é unha decisión polémica. Saben que nós temos un protocolo non para este tipo de situacións, pero estamos afeitos a situacións de alertas meteorolóxicas onde protocolizamos, o explicábamos, creo recordar, nunha rol de prensa despois dun Consello de Asuntos, explicaba o Consello responsable das emerxencias. Pero unha decisión que hai que tomar, unha decisión que lle corresponde a un goberno. Eu creo que críticas sobre comunicación nunha xornada, nun momento en que non existían comunicacións, iso é complicado, eu xa un pouco a mesura e o realismo. Estaban caídas as comunicacións absolutamente. Dende que se emitiu o aviso de peche de centros escolares, hai moitísimas persoas que non o puderon recibir ao día seguinte pola sinxela razón de que, cando se foron deitar, seguían sin comunicacións. Por lo tanto, non intentemos meter nunha situación normal o que non o era en absoluto. Respecto ao mantemento de centros para a conciliación, no nivel 3 tomouse esa decisión, por suposto, a Xunta de Galicia acatouno, cando se puderon restablecer as comunicacións, eso foi o que había. Moitísimas persoas decía que entenderon, aínda así, que o mellor era non achegar os seus fillos ou polas razóns que fora, e o nivel de participación foi moi baixa, pero encadremos as cousas, decir que fallou a comunicación nun momento en que non existían comunicacións, creo que non resposta á realidade. Respecto ao nivel 3, fai moitas gracias críticas. Nótase que quen fai as críticas dicindo que perdimos soberanía por pasar ao nivel 3 non gobernou na súa vida e, polo tanto, dalle importancia ás cousas que a xente aquel día, eu preguntaríalle a xente naquel momento en que non tiñamos enerxía eléctrica, non había comunicacións, non sabíamos que onde iba a volver, que lle importaba a xente? Que as administracións colaboráramos entre nós para restablecer canto antes a situación, ou pensar nunha suposta pérdida de independencia e nunha aposta en cuestión de soberanía. Eu digo que sexamos serios e pensemos que a política está para solucionar problemas e non para inventalos. Entendo que en que nunca gobernou teña que inventar ese tipo de problemas porque non está acostumbrada ou acostumbrado a solucionar problemas reais. Respecto a nuclear, que non digo que todos os expertos din que ten que formar parte do mix energético, todos os expertos que fora de condicionamentos ideolóxicos. Eso non quere decir que teña que habelas en Galicia. En Galicia hai unha aposta clara polas renovables porque creo que temos as
oportunidades e as fontes ou recursos para facer esa forte aposta. Veíamos como, gracias ás hidráulicas, a xeración de enerxía poido volver a arrincar en Galicia, por lo tanto, contribuir a que recuperáramos o fluido eléctrico e o almacenamento, do que tanto se fala agora, coas hidráulicas reversibles. Parece que é un camiño que moitos expertos recomendan, pero que as nucleares teñen que formar parte do mix enerxético e que o din os expertos en enerxía. Eu, como non son experto niso, eu sí que creo que ao que din os expertos hai que atenderlo, sinceramente. Gracias. Muy bien, moitas gracias.